As Filipinas son un deses países que a maioría das persoas no mundo asocia exclusivamente a praias paradisíacas, coqueiros, arrozais verdes e sorrisos amáveis, mas o que a imensa maioría das persoas descoñece por completo é que este arquipélago de máis de 7.600 illas é un dos territorios geolóxicamente máis activos, máis perigosos e máis extraordinarios do planeta Terra inteiro, un lugar onde a mesma forza tectónica que destrói cidades e gera catástrofes naturais tamén cría paisaxes tão deslumbrantes, tão únicas e tão extremas que non existen en ningún outro lugar do mundo. As Filipinas ten vulcóns que entran en erupción con unha frecuencia que asusta aos vulcanólogos máis experientes, ríos subterráneos que son os máis longos do mundo, illas dentro de lagos dentro de illas que parecen unha brincadeira geográfica, mas son completamente reais, e unha montaña que se move físicamente 1 centímetro a cada ano como se tivese vida propia e estivese a camiñar lentamente pelo solo filipino en dirección a un destino que só a geoloxía coñece. Deixe o seu like, subscriba e partille. Comecemos. O primeiro dado que debería mudar completamente a súa forma de ver a geografía das Filipinas é que este arquipélago se encontra localizado exactamente sobre o anel de fogo do Pacífico, a zona máis sísmica e vulcanicamente activa de todo o planeta, e dentro das súas fronteiras marítimas existen nada menos que 53 vulcóns activos catalogados oficialmente pelo Instituto Filipino de Vulcanología e Sismología, un número que transforma as Filipinas nun dos países con maior concentración de vulcóns activos por quilómetro cuadrado de territorio do mundo inteiro. Estes vulcóns non son montañas adormecidas que os cientistas monitorizan tranquilamente á espera de un evento futuro improbável. Son vulcóns que entran en erupción con unha regularidade e unha intensidade que causou algunhas das catástrofes naturais máis devastadoras da historia do sudeste asiático, desde a erupción do Monte Pinatubo en 1991, que foi a segunda maior erupción volcánica do século XX e que lanzou tanto material para a atmosfera que baixou a temperatura global do planeta durante 2 anos, até ao Monte Mayón, que entrou en erupción máis de 50 veces nos últimos 400 anos, con unha periodicidade quase obsesiva que os vulcanólogos consideran única no mundo. O segundo dado é a montaña que se move 1 centímetro a cada ano. O Monte Pinatubo, o mesmo vulcán que en 1991 produciu unha erupción tão catastrófica que expulsou 20 millóns de toneladas de dióxido de enxofre para a estratosfera, destruiu completamente 2 bases militares americanas da Forza Aérea que estaban construídas nas súas encostas, matou máis de 800 persoas, deslocou centenas de millares de familias indígenas a ETA que vivían nas montañas circundantes e cobriu con unha camada de cinza volcánica de varios metros de espesura unha área de millares de kilómetros cuadrados na illa de Luzón. Mas o que torna geográficamente extraordinario o Pinatubo non é a súa erupción, mas sim o que aconteceu depois. A caldeira que a erupción deixou enxeuse de agua da xuva criando un lago de cratera de cor turquesa tão espectacularmente belo que parece artificialmente colorido. E os vulcanólogos descubriron a través de medições GPS de alta precisión que todo o complexo vulcánico se desloca físicamente 1 centímetro a cada ano en dirección a sudeste debido á presión acumulada de magma por baixo da montaña. Un movimento tectónico tan lento que é imperceptíbel para os sentidos humanos, mas tan constante e tan mensurável que os instrumentos o detectan con precisión milimétrica, demostrando que o solo filipino literalmente se move e se transforma continuamente como se fose un organismo vivo que respira, se expande e muda de posición con o tempo geolóxico. O terceiro dado geográfico filipino que parece directamente imposível é a existencia do río subterráneo de Puerto Princesa na illa de Palawan, que foi durante décadas o río navegável subterráneo máis longo do mundo inteiro, con 8 km e 200 metros de comprimento de percurso navegável sobre a terra antes de un río subterráneo máis longo ser descoberto na península de Yucatán no México. Embora o río filipino continúe a ser considerado pelos geólogos como o sistema kársico subterráneo máis impresionante, máis espectacular e máis estudado de toda a Asia. Os visitantes navegan en barcos pequenos por quilómetros de cavernas subterráneas iluminadas apenas pelas súas lanternas, pasando sob formações de estalactites de millóns de anos de antigüidade, junto a morcegos que penden do teto por millares, e sobre aguas tão claras que se pode ver o fundo rochoso a varios metros de profundidade, emergindo finalmente no mar da China meridional, onde o río subterráneo desagua directamente no oceano após o seu percurso por baixo das montañas de calcario de Palawan. A UNESCO declarou este río como unha das 7 maravillas naturais do mundo en 2012 e é patrimonio da humanidade desde 1999 pela súa importancia geológica, biológica e espeleológica insubstituível. O cuarto dado é a existencia da illa Vulcan Point no lago Taal, que está dentro de unha illa que está dentro de un lago que está dentro de unha illa que está dentro do mar da China meridional.
criando unha das configuracións geográficas máis absurdas, máis imposíveis e máis fascinantes de todo o planeta. Unha illa dentro de un lago, dentro de unha illa dentro de un lago dentro do océano. Volcan Point é unha pequena illa volcánica que se encontra no centro da cratera do vulcán Taal, que por súa vez está no centro do lago Taal, que está dentro da illa de Luzón, a illa principal das Filipinas, que está rodeada pelo océano. Esta configuración de illas dentro de lagos dentro de illas é tan surrealista e tan geométricamente improbável que cando os geógrafos a explican a persoas que nunca viron un mapa detallado da región, a reacción máis común é que non entendan a descrición, porque o seu cérebro non consegue procesar a recursión geográfica de un corpo de terra rodeado de agua dentro de outro corpo de terra rodeado de agua dentro de outro corpo de terra rodeado de agua. Unha maravilla geográfica tan única que non existe en ningún outro lugar do mundo como esta mesma configuración tan pura e tan extrema. O quinto dado é que as Filipinas albergan o Monte Apo, o ponto máis alto de todo o arquipélago filipino con 2.954 metros de altitude, que é un vulcán activo adormecido cuxa cume ten 3 crateras diferentes e un lago sulfuroso de cor amarelo esverdeada que emite gases volcánicos continuamente, criando unha paisaxe de alta montaña tan marciana e tan tóxica que os excursionistas que o escalan necesitan de máscaras de protección no cume para evitar inhalar os vapores sulfurosos que poden causar queimaduras nas vías respiratorias e tonturas pela concentración de gases. O Monte Apo é o lar da águia filipina, a ave de rapina máis grande e máis rara do mundo, con máis de 1 metro de envergadura, que nidifica exclusivamente nas florestas de dipterocarpos, que crecen nas encostas do vulcán e que está en perigo crítico de extinción con apenas 800 individuos selvagens restantes, tornando este vulcán un ponto de converxencia onde a geología vulcánica extrema e a biología de conservación se encontran nun mesmo accidente geográfico de importancia mundial. Deixa o teu like, subscribe e partilla. O sexto dado que demonstra a extraordinaria geografía das Filipinas é a existencia das Chocolate Hills da illa de Bohol, máis de 1.200 colinas cónicas perfeitamente simétricas entre 30 e 120 metros de altura, distribuídas uniformemente por unha superficie de máis de 50 km cuadrados, que durante a estación seca fican completamente castañas pela deshidratación da erva que as cobre, adquirindo o aspecto visual de millares de bombóns de chocolate gigantes distribuídos por unha paisaxe plana que parece unha mesa de doces cósmica. Os geólogos debaten há décadas sobre a origen exata das Chocolate Hills, mas a explicación máis aceite é que son formacións kársticas de calcario mariño que foron elevadas do fundo do océano por movimentos tectónicos e erodidas durante millóns de anos pela xuva ácida tropical até adquiriren a súa forma cónica característica, un proceso geológico tan lento, tan uniforme e tan preciso que criou máis de 1000 colinas idénticas en forma e tamaño distribuídas como unha regularidade visual que parece artificial mas que é completamente natural e produto exclusivo da geología kárstica tropical. O sétimo dado é que as Filipinas sofren unha media de 20 terremotos por día de magnitude 4 ou superior na escala de Richter, unha actividade sísmica tan constante e tan intensa que os filipinos se habituaron a viver sobre un solo que treme literalmente todos os días da súa vida. E desenvolveron unha cultura de resiliencia sísmica, onde os edificios son construídos con materiais flexíveis que absorben as vibracións. As escolas realizan simulacros de terremoto mensais obrigatorios, e a populación ten unha consciencia do risco geológico tan internalizada e tan natural que as crianzas filipinas aprenden a identificar as vibracións do solo antes de aprenderen a multiplicar, algo que espanta enormemente os visitantes estranxeiros que senten o seu primeiro tremor filipino e entran en pánico enquanto os filipinos continúan a conversar tranquilamente como se nada estivese a acontecer, porque para eles os terremotos son tan normais como o amanecer. O oitavo dado é a Cordilleira dos Celeiros de Luzón, un sistema de terrazos de arroz construídos pelos povos indígenas Ifugao a máis de 2000 anos, escavando directamente as encostas das montañas con ferramentas primitivas de pedra e madeira, criando unha rede de terrazos escalonados que se elevan até 1500 metros de altitude e que a UNESCO declarou Patrimonio da Humanidade como a oitava maravilla do mundo antigo, porque a enxeñaría hidráulica que os Ifugao deseñaron para distribuir a agua da xuva desde os cumes até cada un dos millares de terrazos a través de un sistema de canais, aquedutos e barraxens de bambú é tan sofisticada, tan precisa e tan eficiente que funciona perfeitamente a 2000 anos sen necesidade de manutención moderna, demostrando que os povos indígenas filipinos posuían coñecimentos de enxeñaría hidráulica comparáveis aos da Roma antiga. O nono dado é a existencia do lago Lanao na illa de Mindanao, un dos lagos máis antigos e máis profundos de toda a Asia, con unha antigüidade estimada de máis de 2 millóns de anos e unha profundidade máxima de 112 metros, que é lar do povo Maranao,
cuyo nome literalmente significa povo do lago, e que desenvolveu unha cultura completamente centrada na vida acuática do lago durante milenios de tradición ininterrupta. O lago Lanao alimenta a única central hidroeléctrica importante de Mindanao, e a súa bacía hidrográfica é tão extensa e tão vital para a agricultura da región que cualquier alteración no seu nivel de agua afecta directamente a seguranza alimentar de millóns de filipinos que dependen da irrigación que o lago provee para cultivar arroz, millo, coco e frutas tropicais nas terras baixas circundantes. O 10º e último dado é que as Filipinas contén a maior biodiversidade mariña por unidade diaria de todo o planeta na denominada Triángulo de Coral, unha región oceánica que inclúe as aguas filipinas, indonesias, malayas, papuasias, timorenses e salomónicas e que concentra 76% de todas as especies de coral coñecidas no mundo e 35% de todas as especies de peixes de recife do planeta nunha única región mariña. E as Filipinas son o país que máis contribúe para esta diversidade, porque as súas 7.600 illas crían unha cuantidade tão enorme de hábitats costeiros, recifes, mangais, pradarías mariñas e zonas de resurgencia oceánica que os biólogos mariños consideran as súas aguas como as máis biodiversas do Pacífico Occidental e un dos tesouros naturais máis importantes e máis ameazados do planeta inteiro, en perigo constante pela sobrepesca, pela poluición plástica e pelo aquecimento dos océanos que está a matar os corais a unha velocidade catastrófica. Deixe o seu like, subscriba e partille. Até a próxima. O até.